Din que as grandes ideas comezan con unha simple pregunta. Suiza, 1905. Un mozo chamado Albert Einstein mira o seu reloxo. Unha vez, outra e outra máis. Non está esperando a nadie. Pregúntase se o tempo pasa igual para todos. Esa dúbida, repetida 3 veces, foi o comezo da teoría que cambiaría para sempre a nosa forma de entender o universo. Non encaixa. Asustei-no 3 veces e segue correndo distinto. Porque ti tamén corre distinto. Tal vez o reloxo non mide o tempo, senón a nosa impaciencia. Ou tal vez o tempo non quere ser medido. Espera un momento, ese tempo podes doblar como a luz? Oiches, fan a noite de carallo, Sí. ves as estrelas perfecto. Sí, quedou bo día, Que tal a familia, ben? Sí, ben, normal. Oiches, o que che quería decir? Antes estábamos falando disto do tempo, agora ficamos as estrelas é a luz, en verdade, non? A luz sempre vai á mesma velocidade, como ao tempo, non? E que pasa? Se é o mesmo. Bueno, non sei, pensei nisso. Escoita, estiven escoitándoos, a luz cambia o todo. Se a luz non se altera, entón o tempo sí. Sí, de feito, eu vin a luz chegar antes que o sonido, e a morte antes que o reloxo. Sabedes que o peor do tempo, rapaces? Que non se deixa mirar. E o tempo sínteno nas carnes, nos osos. Sínteno cando alguén se va. Mas non podes atrapalo, sabes? Diz que o tempo é unha liña que non para, que un, sabes? Non podes nin volver para adiante, nin ir para o futuro. Mas eu penso, chamádeme loco, penso que é unha curva. Pero, eso que dis é poesía, non é ciencia. Pero é que toda a verdade empeza como poesía. Primeiro é unha intuición, un presentimento, algo que non podes demostrar, pero que che quema por dentro. Logo veñen as fórmulas, os números, os nomes, e que ademais, antes de todo iso, hai un instante no que estás ti solo, mirando ao vacío, sintindo como que o universo está falándote, aunque ti non poidas entender o idioma. E toda a verdade remata en silencio, porque, cando por fin entendes algo, xa non necesitas falalo, só aceptas. Eu, na guerra, aprendín que unha bala, un sonido dunha bala, vale moito máis que 1000 discursos. E, cando o po se asenta, o único que queda é o tempo, mirándonos. É o que te dicía, macho, que toda a vida móvese, entón tamén móvese o tempo. O sea, pero entón, nada absoluto, macho. Sí, claro, pues, temos que falar outro. Só a luz é o único que nunca se detén, nin sequera cando nosotros o facemos. Viaxa por todo, une o que foi co que será. É porque decidimos recordar, xa que, cada vez que recordamos, unha forma de movimento. Quizáis por eso o reloxo se parou, para darnos tempo a entender. A relatividade di que o espacio e o tempo poden cambiar e non son igual para todos. A luz sempre viaxa á mesma velocidade, e para que iso se cumpla, o tempo debe ser máis lento para que se move máis rápido, e as distancias podan ser máis cortas. Ademais, a gravedade non é unha forza que tira, senón unha liña curva exercida por obxetos de moita máis masa como poden ser o Sol ou a Terra. Os planetas móvense por esa curva. Un burato negro, por exemplo, é unha curva tan profunda que non pode sair nada. En resumen, moverse rápido no espazo altera o tempo. E a gravidade é curva. E ademais, masa e enerxía son o mesmo, só en formas distintas. Por iso, a súa fórmula famosa. E é igual a mc cuadrado. Enerxía é igual a masa pola velocidade da luz ao cadrado.